Señoras e señores, un saúdo moi cordial desde o Pazo de Deportes da Malata en Ferrol. Estáse procedendo a presentación dos dous equipos. Gran ovación, evidentemente, cando a megafonía anunciaba a presencia de Manolo Aller en pista. Os afeccionados que pouco máis de media nesta entrada do pabellón de Deportes da Malata agardan a reacción do conxunto departamental, aínda que hoxe van a ter en diante a un rival realmente difícil como é o Real Madrid. Estamos a menos de 4 minutos xa para que dé comenzo o partido. Quintetos iniciais xa totalmente definidos. Por parte de Clesa saltarán a pista Piñeiro co número 8 López, con Labodrama co 12 Aldrey, con número 14 Glenn Paddy. Por parte do Real Madrid hará Anderson, Romay, José Chubiriukov, McDonald e Pep Cargol. Ausencias no conxunto madridista, a máis da xa coñecida de Fernando Martín, a última ausencia de última hora, a do seu adestrador George Karl, que se tivo que quedar en Madrid víctima dunha gastroenteritis que sufriu na noite do venres e que xa impediu a viaxe do adestrador norteamericano a terras galegas. Os colexiados aí teñen o seu sustituto neste partido, o segundo adestrador madridista Clifford Luick. Os colexiados que van a dirixir a contenda principal, señor Recuenco, árbitro FIBA desde hai escasamente unha hora, o auxiliar, señor Amorós. Ese era o aspecto que presentaba o pabellón dos deportes da Malata cando observan xa en pantalla os xogadores do Clesa Ferrol. Aí está Manolo Aller, que de algún xeito en aspecto psicolóxico pode dar unha inxección de moral, sen dúbida, aos seus compañeiros. Os homes xa coñecidos do equipo que adestra Miguel Ángel Ortega, que aínda descoñecen a vitoria nesta Liga CB Serie A1. E aí están os xogadores do Real Madrid, as ausencias xa comentadas de Fernando Martín principalmente, e varios juniors, entre eles González. Aí está Ben McDonald, Pérez e Santos, outro dos juniors do que tuvo que botar man tamén o cadro técnico do Real Madrid. George Karl, que non vai estar presente aquí en Ferrol. E aí está a parella arbitral formada por Recuenco e por Amorós. Amorós de triste recordo para a afección ferrolán, porque hai un par de xornadas no encontro contra Real Juventud realizaba unha actuación de despropósitos nesta mesma cancha. E Recuenco que noticia, como comentaba o Vídeo González, desde fai 2 horas aproximadamente, porque ya acaba de ser notificada o seu carácter de árbitro internacional, de árbitro FIBA. Aí ven a Clifford Luick, o home que vai a ter que levar a responsabilidade baixo a dirección técnica do conxunto madridista neste partido. E a falta de 1 minuto para que dé comenzo o encontro. En primeiro termo, Miguel Ángel Ortega, o técnico do Clesa Ferrol, que se mostraba, segundo nos comentaba anteriormente, moi ilusionado por este encontro. Es que espera dunha vez por todas se rachen os males e os meigallos neste Clesa Ferrol. Despois de 9 xornadas non coñece a vitoria e hoxe vai disputar aquí o 10º capítulo do campeonato de Liga. Clesa, venga chavaliños, vamos. Aí teñen o quinteto inicial do conxunto departamental, como lles decíamos, formado por Piñeiro, López, Labodrama, Aldrey e Glenn Paddy. Enfrontado ao quinteto do Real Madrid, Anderson, Romay, Biriukov, McDonald e Pep Cargol. As últimas instruccións tamén de Clifford Luick para os que hoxe van a ser os seus pupilos.
e observen a diferencia na altura do 11 inicial, 5 centímetros, 1,94 Clesa Ferrol, 1,99 o Real Madrid. O banquiño do equipo branco, que hoxe vai vestir totalmente de azul, e os dous quintetos iniciais xa sobre o parqué da Malata para principiar este encontro. Saltarán Fernando Romay, Anicel Labodrama. E o primeiro balón do partido para o conxunto madridista. Aí está Pep Cargol na primeiro lanzamento, apoiándose no tabuleiro e conseguindo os dous primeiros puntos. López para Piñeiro, Labodrama no poste alto. Tentaba meter a Glenn Paddy, este pisou a liña de fondo e o balón vai a ser de banda para Real Madrid. Anderson, diante de Piñeiro, buscando a Cargol, a topo apoyo de Fernando Romay, meteu a man Piñeiro, a pelota que vai continuar en posesión do Real Madrid. Mike Anderson sobre Ben McDonald, aí están os dous americanos discutidos do Real Madrid. Romay para Birukov, Cargol cómodo dentro, 4 puntos de Cargol, 4-0 vencendo Real Madrid neste primeiro minuto disputado. El segundo balón consecutivo que perde o Real Madrid, o Clesa Ferrol en ataque. E o Real Madrid que aproveitou as dúas únicas opcións ofensivas que ata o momento tivo, as dúas aproveitadas polo aleiro de Santa Coloma. Atención agora a esa tripla anotada por Chechu Birukov, que sitúa 0-7 no marcador. Piñeiro indica número 5 na súa defensa, presionando. Era Anderson, Anicel Labodrama, Paddy. Lanzamento de Glenn Paddy convertido. A primeira canasta de Clesa Ferrol neste partido. Balón para Chechu Birukov. Aí teñen o resultado e o tempo que resta para a final da primeira parte. Chechu Birukov que se vai de Ricardo Aldrey. Primeira falta persoal de Ricardo Aldrey, según decreta Amorós. O base do equipo clesista que se encarga desde o primeiro instante da marcaxe de Chechu Birukov. Mike Anderson. Birukov. Vamos a ver que o vídeo solo... Aí está Fernando Romay, lanzamento de Fernando Romay, o rebote para Anicel Labodrama, balón xa para Raúl López, aí está o Júnior do Clesa, diante ten a Cargol, para se retrasa para Miguel Piñeiro, e ordenándose ao xogo o base do Clesa, sobre Labodrama, tampa de Fernando Romay, balón para Cargol, jogando xa con Mike Anderson, este para Birukov, e a tampa de Raúl López, e o rebote final para o Clesa Ferrol. Acción que merece o aplauso dos espectadores que non chegan a encher o pabillón da Malata. Aí está xa Labodrama, agora o tapón correspondeu a Fernando Romay sobre o xogador centroafricán. E o balón de banda para Clesa Ferrol. Ricardo Aldrey, Labodrama de 3, non entra, o palmeo posterior tampouco, e o balón de banda para Clesa Ferrol. Mantense no marcador ese 2-7 cando van gastados 2 minutos e 30 segundos de partido. A primeira falta persoal que lle sinala Amorós a Fernando Romay, a primeira do Real Madrid, con anterioridade Ricardo Aldrey se acometerá unha falta persoal para Clesa Ferrol, 2 tiros para Anicel Labodrama. Acertou a Labodrama no segundo lanzamento, 3-7 no marcador, presión do Clesa Ferrol. Aí está Miguel Piñeiro sobre Mike Anderson. Se vai Mike Anderson, lanzamento de Anderson, 2 puntos. Mantese a diferencia en 6 puntos favorable a Real Madrid. A curta agora a diferencia Sánchez Labodrama, vale esa canasta, consigue sacar falta personal a McDonald.
5-9 e a posibilidade de deixar a diferencia en 3 puntos no caso de que anote o tiro adicional. Non entrou, rebote defensivo para Fernando Romay. Anderson con dificultades no control. Cargol. Viriukov. Non entra Viriukov. O lanzamento do hispano soviético. O rebote para Paddy. Que asistencia acaba de dar Ricardo Aldrey para Anicet Novodrama, que machacou o aro do Real Madrid. 7-9 a 2 puntos se coloca o Clesa Ferrol. Mike Anderson con Pep Cargol. E hai falta en ataque de Ben McDonald, ese home que ven en imaxe. A segunda falta persoal do americano do Real Madrid, un americano que estivo inactivo durante as últimas jornadas por problemas de lumbalgia, e a cara de Clifford Luis cando acaba de anotar Ricardo Aldrey a pesar do intento de tampa de Fernando Romay. O marcador que se sitúa en 9-9, un empate que pode desestabilizar agora os xogadores do Real Madrid porque houve falta persoal de Piñeiro. É a súa primeira falta persoal. Cargol. Romay para McDonald. Novamente Romay na súa marca. Novodrama, lanzamento convertido. Primeiros 2 puntos para Fernando Romay. Observen a repetición e a canasta de Romay. 9-11 no marcador. Andrés, ya está arreglado. Aldrey con Novodrama de novo. Lanzamento de Novodrama. Hai falta persoal de Fernando Romay. Será a segunda do pívot galego do Real Madrid. Non está moi conforme Fernando Romay coa sinalización desta falta. Aí tiveron a repetición para que vostedes xulguen. Anotou Novodrama o primeiro lanzamento. A un punto se coloca o Clesa Ferrol, posibilidad de equilibrar de novo o partido. Aí está o empate a 11 cando restan 15 minutos e 39 segundos. E preparado xa Antonio Martín para saltar a cancha, Indicando puño Anderson. Aí está ese lanzamento de 3. O rebote para Paddy buscando a Ricardo Aldrey. Vaise ben da marca de Anderson. Novodrama. Aldrey perfecto para Piñeiro de 3. Tripla de Piñeiro. A primeira canastra de 3 puntos que consigue Clesa Ferrol, coincidindo coa vantaxe no marcador para o conxunto departamental. 14-11 a primeira vantaxe para o equipo que adestra Miguel Ángel Ortega. o lanzamento errado de Ben Manolo. O rebote para Mike Anderson. A pelota que corresponde o Clesa Ferrol, que estás animando as bancadas da Malata. O Clesa que despois de 5 minutos logra colocarse por diante no marcador. 14-11, atención a Novodrama. E finalmente canasta de Glenn Paddy. Está vivindo momentos doces agora o equipo de Miguel Ángel Ortega. Observen a asistencia perfecta de Novodrama para Glenn Paddy. 16-11, 5 arriba o Clesa Ferrol. Reaccionou xa o banquiño madridista. Joe Llorente disposto a salir. Tamén solicitou tempo morto Clifford Luis, que errou no lanzamento de 3. Viriukov, rebote para Clesa, colocando con tranquilidade Ricardo Aldrey aos seus compañeiros. A número 3. Corta zona Ricardo Aldrey, non entra. O palmeo posterior de Glenn Paddy si consigue o objetivo. Haberá doble troco no Real Madrid. Vai entrar en cancha tamén Antonio Martín. 18-11. A opinión de Miguel Juanes, se cabe, importante sobre os seus ex compañeiros. Como está vendo esta primeira fase de partido na que domina Clesa Ferrol de 7 puntos.
o xogo que se reanuda con marcador de 18-11, 7 arriba para Clesa Ferrol. Quedámonos cas ganas de oír a contestación de Miguel Juanes, e é que houbo, porque non sabemos se temos metido retorno de programa nos nosos auriculares. Antonio Martín, que tampouco consigue anotar, e finalmente José Chubiriukov, que foi no palmeo posterior quen conseguiu 2 puntos para Real Madrid, 18-13. Miguel Piñeiro buscando a Raúl López. Lanzamento de Raúl López de 3, triple. No lo pensou dúas veces Raúl López, que segundo triple de Clesa Ferrol. 21-13, 8 arriba Clesa. Balón para Ben McDonald. Sobre Chechu Birukov, hai persoal de Ricardo Aldrey, será tamén a segunda. Falta persoal, aí o teñen o base do equipo de Clesa, a pesar de que hoxe Miguel Ángel Ortega está actuando como ben xa sendo habitual, con dous bases, Ricardo Aldrey e Miguel Piñeiro. Birukov, se vai Birukov, lanzamento de Chechu Birukov e canasta, 2 puntos máis para o Real Madrid. Moita mellor selección de tiro no conxunto ferrolán, un 60% nos tiros de 2 por un 42% no conxunto madridista, 6 acertos nos dous equipos, en 10 intentos por Clesa, en 14 no Real Madrid. Tamén unha maior efectividade nos lanzamentos de 3, 2 de 3, 66% para Clesa Ferrol, 1 de 3, 33% para Real Madrid, que aí está xogando por mediación de José Chubiriukov. Antonio Martín, que entrou en pista sustituindo, como les decíamos antes, a Fernando Romay. O troco que tamén ya se anunciábamos de Llorente por Anderson, e vaya tapón acaba de colocar Pep Cargol. ...21-15, 6 puntos de diferencia para Clesa, restan 12-20 para a conclusión da primeira metade. Paddy non entra, rebote para Cargol. Birukov, McDonald, rebote para Antonio Martín, que sí consigue anotar 2 puntos. Ahora está mantendo a supremacía baixo os tabuleiros Antonio Martín sobre Anicel Labodrama. Lembren que no Real Madrid tamén se produce un cambio, entrou Joe Llorente por Mike Anderson e xoga Anicel Labodrama con Raúl López. Para Miguel Piñeiro, sobre Raúl López, de novo lanzamento cómodo de Raúl López, non entra, o rebote para Chechu Birukov. Tiña ganada posición sobre Glenn Paddy. Estáse atragantando a zona que está realizando o Real Madrid. A Clesa Ferrol non sabe como atacala, e aí está a súa plasmación no marcador. 21-17, 4 arriba Clesa Ferrol, 21-19 logo dos 2 puntos que consiga anotar Antonio Martín. Un dos revulsivos deste Real Madrid cando está Anicel Labodrama, e a falta persoal de Antonio Martín. Será a primeira cando pide tempo morto oportunamente Miguel Ángel Ortega. Primeiro tempo morto do adestrador do Clesa Ferrol, o que se chega co resultado de 21-19. 2 puntos en riba para o Clesa Ferrol, que logrou a ter 8 como máxima diferencia. Un parcial de 6-0 nos últimos instantes do Real Madrid, que imposibilita esa gran diferencia que estaba ostentando o equipo clesista. E agora, que opinión vos merece esta reacción madridista? Sen lugar a dúbidas, a entrada de Antonio Martín, moita máis sobriedade, moita máis seguridade do xogo debaixo dos tabuleiros do equipo que hoxe dirixe Clifford Luick. Reanudouse xa o partido, 9 minutos disputados da primeira metade, marcador 21-19. Anicel Labodrama intentaba meter aí ese balón un tanto difícil para López. 18 segundos de posesión, lle restan a Clesa de 3, Piñeiro non entra, rebote para José Chubiriukov.
Ahí está Joe Llorente con todo apoyo de Pep Cargol. Este para Ben McDonald. Empató o partido Ben McDonald. Empata 21, restan 10 minutos 44 segundos. Preparado para salir también Mike Anderson, igual que Valentín Ruano. Miguel Piñeiro para Ricardo Aldrey. Lanzamiento de 3 de Ricardo Aldrey. O rebote en ataque para Anicet Labodrama. No hay canasta de Labodrama, agora sí. Segundo rebote consecutivo e ao final 2 puntos para o Clesa Ferrol, que desperta despois de un breve letargo. Rápidamente xoga o Real Madrid, xa acción ofensiva e falta persoal que indica o colexiado principal, señor Recuenco. Concretamente Aldrey é a súa terceira falta persoal das 4 que leva ata o momento cometidas Clesa. Vai a entrar evidentemente Miguel Loureiro rapidamente en pista. Retirouse Padi, sustituído por Ruano. Loureiro vai a ser o home que sustituya a Ricardo Aldrey. Anota Ben McDonald o primeiro tiro libre. 23-22, un punto arriba Clesa. E agora empate a 23. No aspecto estadístico, rapidamente sinalar dominio, aínda que lixeiro reboteador do Real Madrid no partido. 9 rebotes por 11. 9 Clesa Ferrol, evidentemente 11 Real Madrid. Aí está Piñeiro, lanzamento deste que non vai a entrar. Intentaba ir o rebote Labodrama, achicou McDonald. Recupera balón Clesa Ferrol. Piñeiro, Ruano, canastra de Ruano. En ataque Joe Llorente sobre Checho Birukov, lanzamiento de 3 de Checho Birukov. Non hai triple, o rebote finalmente para Joe Llorente. De novo Birukov, meteo para Fernando, para Antonio Martín, e a canasta de Antonio Martín, que coloca de novo o empate a 25 puntos. No equipo do Real Madrid tamén acaba de entrar Mike Anderson, sustituindo a Pep Cargol. Aí teñen o tempo, 9 minutos 19 segundos, empata 25. Raúl López sobre Ricardo Aldrey. Este para Valentín Ruano. Miguel Piñeiro con Anicet Labodrama. Balón o tabuleiro, finalmente a pelota que ven a poder de Miguel Piñeiro. Recupera o Clesa Ferrol. De novo tranco de defensa nas filas do equipo branco. Hoxe vestido de azul, insistimos. Lanzamiento triple de Raúl López. Triple de Raúl López. Un Raúl López que leva 6 puntos, 0 de 2 en tiros de 2 puntos, 2 de 2 en lanzamentos de 6-25. Agora a tripla para Antonio Martín, que sitúa no marcador o empate novamente a 28. Un Antonio Martín que leva 9 puntos. Sen lugar a dúbidas, un dos revulsivos do seu equipo. Vaya tapón acaba de colocar Labodrama. Os colexiados dan por válida a acción do Real Madrid por considerar que o balón estaba en trayectoria descendente. Interesante sería ver agora esa repetición. Aí está. Máis que dubidosa a decisión do señor Recuenco. O marcador empate a 30 puntos. Restan por disputarse 8 minutos 15 segundos para que concluya esta primeira metade. Aí está o capitán de Clesa, Loureiro. Ese é Piñeiro, picando para Ruano. Pasos. Balón rápido para Checho Birukov, contra con apoyo de Antonio Martín. Machacó a Antonio Martín. De nuevo tempo morto que solicita Miguel Ángel Ortega para calmar un pouco os nervios, colocar un pouco de tranquilidade no equipo do Clesa. En 30-32, 2 puntos arriba o Real Madrid despois da última canasta que observan repetida de Antonio Martín. O público un tanto enfadado ca decisión dos colexiados, igual que o adestrador ferrolán a quen veían aí. Facendo un repaso estadístico, decir que o máximo anotador do partido é Labodrama con 11 puntos. Un Labodrama que leva un 50% en tiros de 2
4 de 8, 3 de 5 en tiros de un punto, 0 de 1 en tiros de 3, 5 rebotes, 4 rebotes, perdón, e unha asistencia. 11 puntos tamén leva Antonio Martín, que non saltara no quinteto inicial, unha canastra de 3 puntos e 4 canastas conseguidas de 7 intentos en tiros de 2, 3 rebotes. E agora a mellor estadística, se cabe, a mellor porcentaxe para Real Madrid, leva un 54% en tiros de 2, 12 de 22, por un 47% Clesa Ferrol. O marcador en 30-32, 2 arriba Real Madrid, que volve a estar defendendo en zona logo do tempo morto, como poden ver vostedes. Loureiro deberá de sacar fora, aí está para López, apoyándose no tabolero. Labodrama no segundo esforzo tampouco consigue, recupera balón Real Madrid, balón de banda para o equipo de Clifford Louis. Constantes protestas do público sobre a actuación de Recuenco e Amorós, cando saca Ben McDonald para Chechu Birukov. Aí está Joe Llorente, Antonio Martín, balón o tabuleiro e canasta de Antonio Martín. 4 puntos arriba Real Madrid agora. Recolle alternativa no electrónico equipo de Clifford Louis, cando xoga Miguel Piñeiro. 7 minutos para a conclusión da primeira parte. Aí está Miguel Piñeiro con Raúl López, balón para Miguel Loureiro. Piñeiro tratando de eludir a Joe Llorente, lanzamento cómodo e canasta de Miguel Piñeiro. Vai a voltar a cancha Glenn Paddy en canto a mesa o considera oportuno. Aí o teñen vostedes, o norteamericano. Mentres tanto rouba o balón Clesa Ferrol. Piñeiro ata a liña de fondo, doblou atrás para Valentín Ruano, que consigue sacar a falta persoal de Antonio Martín, a segunda falta. Agora vai se producir o troco. Anicet Labodrama vai se ir ao banco. Un lixeiro respiro que lle dá o seu adestrador. Entra Glenn Paddy. Un Paddy un tanto contestado en Ferrol. Achácaselle inexperiencia a este xoven xogador, sustituto de Mike Schlegel na presente temporada en Clesa Ferrol. As súas estadísticas din que neste partido anotou 6 puntos, 3 de 4 en tiros de 2, conseguiu 3 rebotes. 33-34, un arriba Real Madrid. Anotou unha posibilidade de tiro libre Valentín Ruano cando xoga Joe Llorente, marcado por Miguel Piñeiro. Bloqueo de Antonio Martín, Mike Anderson, Joe Llorente de novo, Chechu Birukov sobre Mike Anderson. Defensa presionante agora do Clesa Ferrol, valen eses 2 puntos de Antonio Martín e hai falta persoal de Glenn Paddy. Observen a repetición, ese balón interior para Antonio Martín, que salvou a posición de Glenn Paddy, e o americano do Clesa que comete falta persoal. Errou o lanzamento Antonio Martín, Paddy no rebote. Aí está López buscando a Piñeiro, pide o balón Paddy no poste alto. Aí o ven emparellado con Antonio Martín. Loureiro hacia arriba, taponou Martín. O balón que lle cae nas mans a Llorente, busca Birukov de 3. Tripla de José Birukov. 33-39, baixe de 6 o Real Madrid. Aí está Miguel Piñeiro, poseedor da personal anterior, non era Glenn Paddy, sino Miguel Piñeiro. Valentín Ruano para Glenn Paddy, lanzamento de Glenn Paddy, canasta a curtas diferencias, a 4 puntos o Clesa Ferrol, de novo de 3 Chechu Birukov, triple, está marcando as diferencias agora o xogo exterior do Real Madrid. 35-42, 7 puntos en riba, cando vai regresar de novo a cancha Anicet Labodrama. Restan 5 minutos para a conclusión da primeira parte. Loureiro de 3, non entra, rebote para Anderson, buscando no contraataque
a Pep Cargol, que perdeu o balón. Piñeiro por velocidade intenta lanzar a Clesa, balón perfectamente doblado para López. Hai falta persoal de Pep Cargol, a súa primeira falta persoal. Aí teñen a Nicel Labodrama, que vai voltar a cancha cando lanza tiros libres Raúl López. Este junior de 18 anos que acaba de errar esa primeira probabilidade. Segundo lanzamento, agora convirte e hai troco. Se vai Raúl López, entra Nicel Labodrama. Os aplausos para este xoven xogador da canteira ferrolán. 36-42 nos 5 últimos minutos da primeira metade, mentres ven aí a López no banquiño. O xogo xa desenvolvéndose. Anderson, hai falta de Loureiro. A sexta falta de equipo de Clesa. 7 leva Real Madrid. Llorente, Biriukov, vale canasta de Pep Cargol. Segundo apreciación do auxiliar Amorós. Haberá tiro adicional e teña repetición. Anota o tiro adicional tamén Pep Cargol. 36-45. Son xa 9 os puntos que hai de diferencia entre Clesa Ferrol e Real Madrid. Balón para Miguel Piñeiro con Loureiro. Este sobre Nicel Labodrama. Falta persoal de Mike Anderson. O base do Real Madrid, que comete a segunda falta persoal. Aí está Nicel Labodrama lanzando tiros libres. 37-45 é a primeira de Mike Anderson, non a segunda. El segundo lanzamento para Labodrama, que tamén convirte. Empata como máximo anotador do partido con Chechu Birukov. 13 puntos para Labodrama, 13 para Birukov. 4 minutos por o final, 38-45. E agora a canastra que acaba de anotar José Chubirukov. 38-48. 10 arriba Real Madrid. Alberto Valde vai entrar en pista. Aí está o intento de Loureiro, que non entra. No rebote perfecto Valentín Ruano. 40-48. Anderson, Biriukov, Cargol, Antonio Martín, sacando fora, corta perfectamente a línea de pase Clesa Ferrol. Piñeiro, Loureiro para Labodrama. Padi, hay falta de Antonio Martín. A terceira de Antonio Martín. Un handicap importante para o Real Madrid. Os lanzamentos de tiros libres que vai efectuar de momento outro Glenn Padi. Entrou Alberto Valde, aí o teñen vostedes, suplindo a Valentín Ruano. Cando lanza Padi, primeiro lanzamento que non entra. Segunda posibilidade para o americano branco do Clesa Ferrol. Agora sí, 41-48, 7 puntos abaixo o Clesa Ferrol. Sobreimpresionado tamén o marcador que resta, o tempo que resta para que finalice esta primeira metade. Fernando Romay tamén preparado para saltar a cancha. Atención, Antonio Martín, Mike Anderson. Balón para Pep Cargol, lanzamento que non entra. Recupera Miguel Loureiro, balón para Piñeiro.
Transición rápida do Clesa Ferrol, non entrou esa entrada canasta de Miguel Piñeiro, que comete agora falta persoal sobre Antonio Martín. A falta que lle indica Amorós, e desde a mesa lle indican que no caso en que o xogador madridista Antonio Martín anota os tiros, haberá troco, irá ao banco e sairá na súa sustitución Fernando Romay. Anotó os dos tiros libres Antonio Martín, vai ao banquiño, entra Romay. Tamén se solicita troco en Clesa, retírase Piñeiro, entra Ricardo Aldrey. Aí está. 41-50 no marcador, 9 puntos de diferencia, 2 minutos e medio para chegar ao descanso do partido. Ricardo Aldrey, Glenn Paddy facéndose sitio norteamericano, vaya tapón, e acaba de meter Fernando Romay. Llorente buscando velocidade no contraataque, balón para Anderson de 3, tripla de Mike Anderson, 41-53, baise de 12 puntos Real Madrid. Observen a repetición desa última tripla de Mike Anderson, e xa en vivo xogando Ricardo Aldrey para Glenn Paddy. De novo Ricardo Aldrey, lanzamento tripla de Ricardo Aldrey, non entra. O rebote finalmente para Glenn Paddy, a tampa de Fernando Romay. Anderson con Joe Llorente, paraliza momentáneamente o xogo. Aí está Joe Llorente con Ricardo Aldrey, balón para Anderson, Chechu Birukov, lanzamento de 3 de Chechu Birukov. Glenn Paddy que non é capaz de facerse a posesión da pelota. Observen esa tampa de Fernando Romay, que leva xa 3 tapóns ao longo dos minutos disputados. Anderson sacando para Joe Llorente, balón para Piquet, Cargol está pisando a línea 6.25, esa canasta de 2. 1 minuto e medio para a final da primeira parte. E o marcador situado en 41-55. 14 puntos de diferencia favorables a Real Madrid. Ahí está Loureiro. Paddy reclama falta persoal. Un Glenn Paddy que leva perdidos tres dos últimos balóns, dos tres últimos balóns que pasaron ou intentaron ir ás súas mans. Llorente, Anderson, Cargol, Birukov, Romay. No rebote Romay hai falta de Alberto Abalde. ...53 segundos por o final, 41-55, lanzamentos de Fernando Romay. Anota o primeiro. Tres puntos non se va a ver. E o segundo tiro libre que tamén converte. 16 puntos en riba o Real Madrid, máxima diferencia do partido. Ricardo Aldrey con Loureiro. Corta Chechu Birukov, recupera Alberto Abalde. Miguel Loureiro, canasta de Miguel Loureiro. Os dous primeiros puntos de Loureiro. Aí teñen o marcador. Haberá cando mínimo dúas posesións de pelota, 43-57. Xogando Mike Anderson. Presionado por Loureiro. Encara canasta norteamericano. Chegou o Labodrama, falta. E a primeira falta persoal de Anicel Labodrama. Aí teñen a recuenco o árbitro principal. E os tiros libres para Mike Anderson, cando restan 18 segundos. Cinco puntos no haber de Mike Anderson. Errou o primeiro lanzamento, tamén o segundo. Rebote
Finalmente, por o propio Mike Anderson, merced o traballo importante de Fernando Romay, 10 segundos, pode esgotar a posesión da pelota o Real Madrid. Aí está Joe Llorente, non entra, 5 segundos. Balón para Ricardo Aldrey, corta Cargol, vai rematar a primeira parte co resultado de 43-57 a prol do Real Madrid. Un total de 14 puntos de diferencia favorables ao conxunto madridista nos primeiros 20 minutos. Con alternativas no marcador, principiou dominando o Real Madrid. Unha reacción do conxunto local colocou a Clesa Ferrol con avantaxes no marcador que chegaron a ser de 8 puntos, pero posteriormente a entrada en pista de Antonio Martín e Joe Llorente atragantouselle esta estrocos ao conxunto que adestra Miguel Ángel Ortega. Pasou a dominar o xogo debaixo dos taboleiros. O equipo madridista reaccionou a partir de aí e pouco a pouco foi se impoñendo no marcador ata chegarse 43-57, que sinal electrónico no descanso. Con esas estadísticas que ven aí, importante salientar, se cabe, a diferencia en canastras triplas: 6 de 11 Real Madrid, 3 de 9 o conxunto de Clesa Ferrol. E con ese marcador de 43-57 favorable o conxunto que hoxe adestra Clifford Luick, imos voltar a conexión aos nosos estudios en San Marcos. Estaremos de novo con todos vostedes dentro duns instantes. Estamos a 8 minutos e medio para que dé comeza a segunda metade, cando menos é o que sinala o electrónico do Pazo de Deportes da Malata. Aí están vendo unha estadística comparativa de Labodrama e Antonio Martín. Favorable a Antonio Martín, a pesar de non sair nese quinteto inicial que puxo en pista Clifford Luick. Un minuto agora para que comece a segunda metade. O marcador, lembramos, no descanso 43-57. Son 14 os puntos que hai de diferencia entre os dous equipos, 14 puntos que deberá intentar rebaixar Clesa Ferrol para conseguir a súa primeira victoria da temporada. Aí teñen os xogadores madridistas rodeando a Clifford Luick. Os xogadores de Clesa Ferrol tamén alrededor do seu técnico Miguel Ángel Ortega. E o quinteto que vai a presentar Real Madrid, formado por Anderson, Cargol, McDonald, Biryukov, Romay, quinteto pois inicial. En Clesa Ferrol saltarán a pista Piñeiro, Aldrey, Abalde, Labodrama e Glenn Paddy. Aí está o salto inicial entre Fernando Romay e Anicel Labodrama. Non vale polo de agora. De un momento a outro, Amorós, o árbitro auxiliar, que vai efectuar ese salto inicial do tempo complementario. A pelota para Ricardo Aldrey. Primeiro balón para Clesa Ferrol nesta segunda parte. En principio, aí está xogando Anicel Labodrama para Glenn Paddy. Os primeiros 2 puntos do Clesa na segunda parte. Balón xa para Mike Anderson. Con funcións de base Fernando Romay. Lanzamento de Pep Cargol. O rebote para Ben McDonald, que volta a cancha despois de varios minutos sentado no banco. De novo Mike Anderson buscando a Cargol. Este con José Chubirukov. Lanzamento de José Chubirukov. O rebote para o propio Birukov. A tampa de Glenn Paddy. E balón finalmente para Clesa Ferrol. Busca velocidade agora Clesa Ferrol nesa acción, buscando aí Alberto Abalde, Piñeiro. Anicet Labodrama,
a Valde. E a falta persoal de Fernando Romai, o que vai a significar a súa terceira falta persoal e os tiros libres para Alberto Abalde. Anotado o primeiro tiro e o primeiro punto de Alberto Abalde neste encontro. Non entrou o segundo lanzamento, rebote cómodo, caeu o balón nas mans a Fernando Romai. Aí está Ben McDonald. Anderson, lanzamento de 2 de Anderson convertido. 46-59. Aldrey, Labodrama, Paddy. Non entra, vamos a ver o rebote para McDonald. José Chubiriukov, Anderson, liña de fondo, non entrou, vaya rebote, e acaba de quitar Anderson a Paddy. Agora é Romai quen rebotea pasos. Balón finalmente para Clesa Ferrol. Labodrama, balón de banda para Clesa, 23 segundos. Vai sacar Miguel Piñeiro de banda, ainda que parece que ten algún problema Fernando Romai, o árbitro principal, o señor Recuenco. Mínimo diálogo que sirve para que Alberto Abalde se disponga a sacar de banda. Con Anicel Labodrama. Ahí está Labodrama. La entrada canasta de Labodrama que surtiu efecto. 48-59, 11 puntos en riba ainda o Real Madrid de Clifford Luiz. Mike Anderson. Cargol para Virukov. Ahí está Ben McDonald. Está errando constantemente. Agora que pelota se lle acaba de escapar a Anicel Labodrama. Que pena eses 2 rebotes. Anteriormente foi o de Paddy en loita con Mike Anderson. Agora este 2 pelotas que acaba de perder o Clesa Ferrol. Asistencia de Romai. Finalmente para Mike Anderson. Balón para Ben McDonald. Lanzamento de McDonald. Agora sí. Canasta de McDonald. A pelota xa en ataque do Clesa para Miguel Piñeiro. Este para Anicel Labodrama. Balón interior para Glenn Paddy. Trata de irse de varios contrarios. Finalmente recupera o Real Madrid por mediación de Pep Cargol. Chechu Pirukov. Ahí está Ben McDonald. La tampa de Anicel Labodrama. Pelota para Alberto Abalde. Atención al lanzamiento triple. Convertido de Ricardo Aldrey. E o colexiado que dá efectivamente lanzamento de 3. A falta que se lle vai a sumar a cuarta falta de Romai. Posterior, segundo indica o auxiliar Amorós. 51-61. E Clifford Luiz, que non quere problemas, volta a poñer en pista a Antonio Martín, sustituindo, supoñemos, un Romai con 4 faltas. Aí está produciéndose o troco. Romai que se vai ao banco. Entra Antonio Martín. 51 Clesa Ferrol, Real Madrid 61. Van gastados 3 minutos 10 segundos desta segunda metade. Anderson presionado, defendido por Piñeiro. Balón perfecto para Antonio Martín. Punto número 19 para o menor dos irmáns Martín. Ricardo Aldrey. Abalde metendo dentro para Paddy. Reverso perfecto deste. Non tan perfecta execución do lanzamento. Balón para Mike Anderson, que ben cortou a liña de pase Ricardo Aldrey. Impediu que o balón saíse fora. Labodrama machacou
Anicet Labodrama, espectacular. Como sempre o xogador de Clesa Ferrol nesa acción que vieron aí como se quedou enganchado no aro. O xogador de Clesa Ferrol é Joe Llorente, que entrará en pista en canto a mesa o considera oportuno. A Valde que rouba un novo balón, hai falta de Pep Cargol. Clesa que pode baixar a diferencia por baixo dos 10 puntos, que agora campean no marcador 53-63. Vamos a ver a repetición de esa falta persoal de Pep Cargol. El balón xa en vivo para Ricardo Aldrey. Aí está Ricardo Aldrey. A falta persoal de José Chubirukov. O ala do Real Madrid, que comete a súa primeira falta persoal. Unha repetición desa falta e os lanzamentos de tiros libres para Ricardo Aldrey. Primeiro lanzamento que convierte Ricardo Aldrey. O Clesa se coloca a 9 puntos, 54-63. El segundo tiro libre para Aldrey. Tamén convierte. Balón para o Real Madrid. Aí está Joe Llorente iniciando o ataque do equipo branco. Llorente que sustituiu a Mike Anderson, a ringleros do Real Madrid. Atención, Birukov de 3. Rebote para Glenn Paddy. Aldrey. Paddy. Piñeiro pica balón para Labodrama, este que lle volta a Piñeiro. Aval de Paddy. 10 segundos. Piñeiro. Avalde. Entrou ese lanzamento. Clesa sitúase a 6 puntos no marcador, 57-63. McDonald. E hai falta de Alberto Avalde. A segunda falta persoal, como ven aí, de Alberto Avalde. E os tiros libres para Pep Cargol. Errou os dos tiros Cargol, o rebote foi para Glenn Paddy. Aldrey. Ven aí o marcador e o tempo que resta para a conclusión do partido. Avalde picando ese balón para Paddy, fai ese sitio norteamericano. Que gran movimento do norteamericano. Que gran canasta, 59-63, 5 minutos 40 segundos da segunda parte. A 4 puntos acaba de colocar o Clesa Ferrol. Aí teñen os rebotes, 20 para o Clesa Ferrol, 29 para o Real Madrid. A diferencia baixo tabuleiros a favor do equipo de Clifford Louis. Cando xoga Pep Cargol con Ben McDonald. Se quere ir de Glenn Paddy, recupera o Clesa por mediación de Alberto Avalde. Atención que se pode colocar a 2 ou a 1 punto o Clesa Ferrol. Atención, lanzamento que non realiza finalmente Miguel Piñeiro. Agora sí, ese gancho e a canasta de Miguel Piñeiro. 61-63. As espadas continúan en todo alto. O Clesa que lle acaba de dar a volta ao marcador. Quen dixo que non había partido? A diferencia madridista. Aí está esa tripla que erra Ben McDonald. O rebote para Anicet Labodrama. Clifford Louis que se levanta a solicitar tempo morto. E pode empatar o partido Clesa. Ricardo Aldrey. De 3, tripla! Se coloca por diante o Clesa Ferrol. Tempo morto que solicita Clifford Louis. 64-63. O pabillón da Malata se está convertindo en un aporrizamento total e absoluto. Vaya últimos minutos que acaba de ofrecer o equipo de Miguel Ángel Ortega. Importante a opinión dos nosos invitados en San Marcos desta reacción de Clesa Ferrol.
entonces a ese tempo morto. Aí está Clifford Luiz con cara bastante preocupada pola actuación dos seus homes nos últimos instantes. E o espectáculo tamén personificado en Anicel Labodrama, como non. Balón para Joe Llorente. O público volcado pro Clesa Ferrol. Chechu Virucó, Mike Anderson, Pep Cargol, lanzamento de Pep Cargol, o rebote para Ricardo Aldrey. Terá que xogar con cabeza, con tranquilidade o Clesa Ferrol. Glenn Paddy. Lanzamento de Glenn Paddy, o rebote para Antonio Martín. Anderson buscando ahí a Cargol, aro pasado. Vuelve a colocar por diante a Real Madrid, 64-65. Ricardo Aldrey. Piñeiro. Labodrama, canastra de Anicel Labodrama. Alternativas ahora, no electrónico, un punto arriba Clesas, 66-65. Anderson, Antonio Martín, boa defensa de Labodrama, chegou Pep Cargol, palmeou e conseguiu 2 puntos para o conxunto madridista. Aldrey, Abalde, Paddy, Aldrey, Piñeiro, que ben se foi de Anderson, curto lanzamento, vamos a ver ese rebote para Joe Llorente, que lle entrega perfectamente a Alberto Abalde, 66-67. Atención que vai a haber un troco en Clesa, vai a entrar Valentín Ruano. A falta de 11-22 para a conclusión. Agora se produce o troco. Vamos a ver a quen retira Miguel Ángel Ortega. A Glenn Paddy. Un Glenn Paddy que se retira con 13 puntos en 7 rebotes. Ricardo Aldrey. Picando para Labodrama, canastra de Labodrama. Un punto arriba Clesa. Hay falta de Alberto Abalde. Terceira falta de Alberto Abalde en esa acción que ven repetida sobre José Chubiriuco. Balón a banda. Llorente. Antonio Martín. Lanzamiento convertido por Llorente. Intercambio de canastras. Alternativas no marcador. 68-69. 1 arriba Real Madrid. 9 minutos da segunda metade que ven se foi Ricardo Aldrey de Llorente. Busca aí a Anicel Labodrama. Piñeiro. Abalde. A piques de cortar Llorente. Conseguiu controlar en última instancia Ricardo Aldrey. 6 segundos. Recupera Anderson. Velocidad de falta. A cuarta de Miguel Piñeiro. Atención que este sí que é un hándicap importante para o Clesa Ferrol. Con 3 faltas atopan Alberto Abalde, Ricardo Aldrey con 4. Piñeiro serven a repetición. A entrada canasta de Mike Anderson. E obstaculización de Piñeiro. Está preparado xa Raúl López para sair. Cando lanza Chechu Virukov. E o rebote para Valentín Ruano. Ahí está Ricardo Aldrey. A canasta de Ricardo Aldrey. Que entrada máis bonita. E de novo un punto por diante o Clesa Ferrol. A piques de traspasar o Ecuador desta segunda metade. Balón para Joe Llorente. Indicando xogada Llorente aos seus compañeiros. Ese balón para Antonio Martín. Meteu a man ben Anicel Labodrama. 6 segundos de posesión. 5 segundos de posesión. Danlle 30. Indica Recuenco co balón petou no pedo defensor.
Sacará de banda Real Madrid por mediación de Joe Llorente. Anderson. Falta de Labodrama. Se produce o cambio de Raúl López por Miguel Piñeiro, o home máis castigado con persoais neste partido. Aí está Raúl López, o Junior de Iglesias que acaba de regresar a cancha. Antonio Martín para Mike Anderson. Joe Llorente. Balón para Chechu Birukov. Con Antonio Martín, lanzamento de Antonio Martín, o rebote para Mike Anderson e a canasta de Anderson. 70-71, 9-20 para o final do partido. Balón para Ricardo Aldrey. Hai moito partido ainda por diante. Non hai nada absolutamente decidido. Alberto Abalde, Ruano, Ricardo Aldrey, Labodrama. Atención a esa tripla que non entrou de López. Hai falta de Labodrama, a terceira. Segunda consecutiva que lle sinala nesta ocasión o colexiado auxiliar señor Amorós. Biriukov quedouse enganchado a Valde no bloqueo. O rebote para Anicet Labodrama. Aldrey insiste Clesa na 5. Labodrama. Aldrey. Perfecto para Labodrama. Que ben viu Ricardo Aldrey a Anicet Labodrama. En esa acción acaba de desmachar. Aí o ben repetido o aro de Real Madrid. 72-71 por diante. 8 minutos 15 segundos de partido. E máis asistencias no Clesa Ferrol. 19 sobre o Real Madrid. Atención a Mike Anderson para Antonio Martín. Lanzamento de Antonio Martín. O rebote para Valentín Ruano. Balón para Ricardo Aldrey. Transición urxente do Clesa Ferrol. Lanzamento de dous. Canasta de 2 puntos de Ricardo Aldrey. E o Clesa que se vai de 3 puntos no marcador. 74-71 nos 8 últimos minutos do partido. Atención a Joe Llorente. Buscando a Pep Cargol. Este con Chechu Birukov. Lanzamento de Chechu Birukov. Por rebote. Va a corresponder de nuevo Real Madrid. Lanzamento de Antonio Martín. Canasta de Antonio Martín. Voltará Glenn Paddy a pista. Está sentado ao lado da mesa de anotadores. Cando hai técnica. Técnica Antonio Martín. A técnica Antonio Martín. A cuarta falta do irmán menor de Fernando Martín, do menor dos Martín, por protestar. Xa era raro que Real Madrid non vise algunha técnica neste partido. Podería suceder pola ausencia de Fernando Martín e do adestrador George Karl, pero nesta ocasión foi Antonio Martín o receptor da técnica. E Ricardo Aldrey anotando o primeiro tiro libre. Vai a ir co segundo. 75-73. Vai a entrar novamente Fernando Romay en pista. Erra Ricardo Aldrey o segundo lanzamento. Rebote para Pep Cargol. Birukov. Canastra de José Birukov. Empate a 75. 7 minutos para a conclusión do partido. Alberto Abalde para Ricardo Aldrey. Con Valentín Ruano. Este para Ricardo Aldrey de nuevo. Balón interior para Glenn Paddy. Lanzamiento de Glenn Paddy. O rebote. Vamos a ver para quién. De nuevo para Glenn Paddy. Vamos a ver. No va a la canasta. Hay falta personal de José Birukov. Según señala Recuenco. A segunda falta personal de Birukov. Aí teñen a repetición. Ainda que non valen, non suben o tabuleiro. Eses 2 puntos de Glenn Paddy. Se produce o cambio nas filas do Real Madrid, entrando Fernando Romay por Antonio Martín. Xa está o balón en movimento. Atención á xogada ofensiva de Clesa Ferrol. Ricardo Aldrey.
Alberto Abalde. Lanzamento de Abalde que non entra. Vamos a ver ese rebote para Joe Llorente. Se cabe un pouco de precipitación no ataque de Clesa Ferrol. 6,5 para o final. Anderson, hai falta de López. Haberá tiros para Mike Anderson. E a primeira falta persoal de Raúl López. Esa falta que vieron repetida, lanzamento de Mike Anderson, aunque non entra. E haberá un segundo tiro libre para Mike Anderson cando Miguel Ángel Ortega ven de facer algunha que outra, de otorgar algunha que outra instrucción a Ricardo Aldrey. Aí está Ben McDonald, tamén preparado para sair. Segundo lanzamento de Anderson, agora sí. E se coloca un punto por enriba o Real Madrid. 75-76, 6 minutos 23 segundos para o remate do partido. Balón para Ricardo Aldrey. Abalde, Aldrey de novo. Ahí está Valentín Ruano. De nuevo en zona o Real Madrid. Glenn Paddy. Abalde, Ricardo Aldrey. Recupera Fernando Romay. Anderson. Se filla con control da pelota. Atención a José Chupirukov. Lanzamento de 2 puntos de Joe Llorente. 75-78. 3 arriba o Real Madrid. Cando restan 5:43, doble troco con Clesa Ferrol, van a entrar en Zelda Bodrama. Tamén o fará Piñeiro, recupera o balón Ricardo Aldrey, está esperando tamén McDonald para entrar en pista. Alberto Abalde. Aldrey, atención de 3, López, tripla. Acaba de anotar canastra de 3 puntos. López, 78-78, que é sangre fría deste xogador junior. Leva xa 10 puntos, 3 canastas de 4 intentos desde máis alá da liña de 6-25. Hai falta de Paddy. Agora produciránse os trocos e non sei se queredes aproveitar este compás, este momento para facer algunha apreciación do que estamos vendo sobre a Malata. O xogo xa se reanudou. Atención que non entrou ese lanzamento. Rebote para Nicenda Bodrama. Ricardo Aldrey no contraataque. Piñeiro picando para Paddy. Vaya falta acaba de facer McDonald. Desas que se notan, non das que se deixan pasar. Aí teñen a repetición. Haberá 2 tiros libres para Paddy, que pode desfacer a igualada nos 5 últimos minutos de partido. Empata 78. Conseguiu anotar o segundo lanzamento. 79-78, como ven, 4:50 para a conclusión do partido. Llorente, Biriukov de 3. Tripla de José Chubiriukov. 2 arriba Real Madrid. Ricardo Aldrey. Paddy. Piñeiro picando para la Bodrama. 10 segundos lle resta a Clesa. Saca para López. Aldrey de 3. ¡Tripla! Canastra de 3 puntos de Ricardo Aldrey. 82-81, 4 minutos para o final. Canastra de Llorente. De nuevo Real Madrid, un punto por enriba, 4 minutos para o final. 82-83. Pelota para Ricardo Aldrey. Ahí está Ricardo Aldrey, botando constantemente sobre Miguel Piñeiro. Balón para Nicela Bodrama. Ricardo Aldrey de 3. Agora non entra, rebote para Mike Anderson. Salto prodixioso do base do Real Madrid para recoller esa pelota salpicada polo aro.
Ahí está Mike Anderson con Joe Llorente. Chechu Birukov de 3, atención. Rebote para Ricardo Aldrey. Atención a segunda metade que está facendo Ricardo Aldrei, 18 puntos, segundo máximo anotador do seu equipo, 3 de 5 en tiros de 2, 3 de 6 en tiros de 3, 3 de 4 en tiros libres, 3 rebotes capturados, 5 asistencias, 2 balóns perdidos, 3 recuperados. Aí está López de 3, non tocou nin aro. O rebote para Real Madrid, 82-83, 3 últimos minutos de partido. Anderson, McDonald, falta. Entrará en pista nuevamente Alberto Abalde. A falta foi a terceira de Glenn Paddy. Vai a sustituir a López. Un troco asubiado por certo sector do público. 10 puntos, retírase López, un tapón, unha asistencia, un rebote, 3 de 5 en tiros de 3, 0 de 3 en tiros de 2, 1 de 2 en tiros libres, unha falta persoal. Aí está lanzando Ben McDonald, anotou o primeiro xa. Segunda posibilidad para McDonald, o rebote para Alberto Abalde, 82-84, 2 puntos en riba tan só Real Madrid, restan 2 minutos e 45 segundos para o final do partido. Ricardo Aldrei. Entrará en pista novamente Antonio Martín. Atención a Glenn Paddy. Hai falta persoal de Fernando Romay e a quinta. Primeiro eliminado no Real Madrid, Fernando Romay. Entra Antonio Martín de novo. Un home que tamén está con 4 faltas persoais. E o Real Madrid que perde altura coa eliminación de Fernando Romay. Lanzamento para Glenn Paddy, anotou o primeiro. A un punto se coloca o Clesa Ferrol. E pode de novo o equipo de Miguel Ángel Ortega equilibrar o partido. Segundo lanzamento para Glenn Paddy. Anotou tamén Paddy. Empate 84 e que 2 minutos e medio nos restan por observar no pabellón da Malata. Aí está Romay, 4 puntos, 5 rebotes, 5 faltas persoais. Llorente. McDonald. Anderson. Birukov. Defendido por Alberto Abalde. McDonald. Non entra ese rebote fundamental para Paddy. Todo esto acontece, señores, a 2 minutos 10 segundos para o final do partido, como ven aí. Empate 84. A número 3 indica Ricardo Aldrei. Buscaba un bloqueo de Glenn Paddy. Aldrei amaga de 3 para dentro. Piñeiro de 3. Saíuse o balón de dentro. O rebote para Antonio Martín. Vamos a ver que indican os colexiados. Hai falta. A quinta de Piñeiro. A quinta falta persoal de Miguel Piñeiro. É un eliminado tamén xa no Clesa Ferrol. Un bastión importante, un baluarte fundamental. Aí está Piñeiro que se vai retirar con 7 puntos. 2 canastas de 5 intentos en lanzamentos de 2. Un triple de 3 intentos. E as 5 faltas persoais, así como un rebote en defensa. Se vai Miguel Piñeiro. E dato perxudicial para o Clesa Ferrol polo excelente partido que estaba realizando este xoven base do equipo ferrolán. Entrou Miguel Oureiro, errou Joe Llorente, balón xa para Ricardo Aldrei. Estamos, como ven, nos 2 últimos minutos. Empate 84, Labodrama, falta. Falta de Anderson. A segunda. Un máis un para Anicet Labodrama. Erró Labodrama, vamos a ver ese balón. De banda para Real Madrid.
Minuto e medio mantenso, empate 84. Llorente. Anderson. Llorente. Antonio Martín hacia adentro, se va Anderson. E a falta que se sinala a Ricardo Aldrey a cuarta. Dous tiros para Mike Anderson. 1 minuto e 18 segundos para o final. Clesa 84, Real Madrid 84. Errou Anderson. 9 de 18 leva Real Madrid en tiros libres, un 50%, 15 de 24 Clesa Ferrol. Anota agora ese segundo lanzamento Anderson, que ven a significar o seu punto número 11. Aldrey. A número 2 indica Ricardo Aldrey, a piques de entrar no último minuto. Agora sí, último minuto de partido. Anicel Labodrama totalmente só, canastra da Anicel Labodrama, 86-85. Hai un mínimo de 2 posesións de balón. Deberá de procurar non cometer faltas. Clesa de 3, Llorente, tripla de Llorente. Hai tempo morto de Miguel Ángel Ortega, 86-85. A tripla era de Biriukov, evidentemente non de Llorente. 86-88, 2 puntos arriba Real Madrid, restan 43 segundos. Que vos parece que pode pasar nestes 43 segundos? Miguel, tú apostas pois pola tranquilidade e a veteranía do capitán Miguel Loureiro, non? Vamos alá con eses 43 segundos. Ricardo Aldrey, 40 segundos, 27 de posesión. Sucesión de bloqueos para Ricardo Aldrey. Ahí está Alberto Valde. Ricardo Aldrey, amaga de 3, tira de 2, canastra. Tempo morto de Clifford Luick. 21 segundos. O balón estaba en xogo, segundo indica Miguel Ángel Ortega. Evidentemente pensamos que o balón estaba en xogo. As protestas na mesa do banquiño ferrolán. Bueno, empate 88, 21 segundos. Fundamental non facer faltas, pero tamén fundamental non deixar que o xogador, sobre todo José Biriukov, colla posición de tiro. Podería ser mortal, non? Aí ven o colexiado principal, señor Recuenco. 21 segundos para a conclusión. Empate no marcador. 24 segundos. Aumentáronse 3 segundos. 24 os que restan para o final. Hai presión de Clesa Ferrol.
dos homes baixos, quedanse atrás Glenn Paddy, Anistel Labodrama, Ricardo Aldrey presionando a Llorente, Anderson, sobre él está Miguel Loureiro, Biriukov, 9 segundos, van a buscar un lanzamiento de Biriukov, falta a 6 segundos. A falta de Alberto Abalde. E agora parece solicitar tempo morto Miguel Ángel Ortega. Este minuto está sendo eterno. A réplica agora de Miguel Ángel Ortega sobre Clifford Luiz. O tempo morto que está solicitado cando observan esa repetición da falta persoal de Alberto Abalde sobre José Biriukov. Aí teñen o adestrador do Clesa Ferrol. 6 segundos para o final. Todo continúa igual na Malata. Empate 88. Moitos nervios nas bancadas. Creo que máis nervios aínda na cancha. E veremos o que sucede nestes derradeiros compases que van a sentar definitivamente a victoria dun outro equipo. Ou se cada poderíamos ir a prórroga. Haberá que agardar. Polo de pronto haberá tiros libres. 2 tiros para José Biriukov. Non se inclinaron pola opción de banda. 6 segundos e arrestarán a Clesa Ferrol. Logo de ver o que fai Biriukov desde a liña de tiros libres. Lembren que na pasada xornada Biriukov deulle a victoria nos últimos segundos ao seu equipo. Aí está Biriukov no primeiro lanzamento convertido. 88-89. Clesa deberá de buscar unha acción rapidísima, ten 6 segundos para conseguir anotar canastra. Biriukov no segundo lanzamento convertido. Vamos a ver Labodrama, é quen saca para Ricardo Aldrey, 5 segundos, 4 segundos. Ricardo Aldrey lanza, canastra! Tripla de Ricardo Aldrey. Victoria de Clesa Ferrol, 91-90. A primeira victoria desta temporada do conxunto de Clesa Ferrol, logo de que Ricardo Aldrey anotase unha canasta desde máis alá, desde moito máis alá da liña de 6-25, unha victoria que lle daba a Clesa Ferrol os 2 primeiros puntos, a primeira victoria nesta temporada. Estamos intentando traer ata os micrófonos de Televisión de Galicia a Ricardo Aldrey, pero é pouco menos que imposible. Aí teñen a repetición de como base de Clesa Ferrol. Aí dúbida, non hai posición de pase. Aí se levanta a tirar nunha acción que casi podríamos decir agora que vemos a repetición da xogada que é de 2 puntos. Aí está a repetición. Mellor non vemos máis repeticiones. A canastra deuse de 3. A canastra foi de 2, deuse de 3. A victoria de Clesa Ferrol, 91-90. Que é o que realmente importa. Victoria de Clesa Ferrol, un punto arriba diante do Real Madrid. E bueno, que pensades do desenvolvemento final deste partido? De repaso dade instrucción se aguantamos conexión sen pescuda de invitados ou se devolvemos xa definitivamente a conexión a San Marcos. Sí? Esperaremos a que Ricardo Aldrey poda saltar a pista. En canto teñamos invitados reclamaremos a vosa atención desde o pabillón da Malata en Ferrol.
ver, Santiago. Santiago. Sí, efectivamente, xa está aquí connosco Ricardo Aldrei. Os xogadores de Clesa Ferrol que non daban saído á cancha. Juan Fernández, presidente do conxunto ferrolán, foi rapidamente aos vestuarios a buscalos, e con noso compañeiro Terio Carrera está Ricardo Aldrei. Sen dúbida o gran triunfador da noite desta tarde de baloncesto en Ferrol, Ricardo Aldrei. A última canasta, sorte, valentía, experiencia, veteranía. Que pasou? Bueno, un pouco de todo, non? O que pasa é que cando faltan 6 segundos, o único que pensase en levar a pelota o máis adiante posible e intentar facer un tiro cómodo. A verdade é que cómodo non foi o tiro, foi un tiro en suspensión con unha perna. Son desas canastras que bueno, parece ser que sale unha de cando de anos, cada 3 ou 4 anos, pero bueno, eu recordo tamén unha canasta así que había metido aquí Miguel Juane, a Oreza que está aí, que habían dado tamén a victoria nun partido, pero bueno, penso que son cousas que se dan no xogo. O outro día o Madrid gañou tamén nos últimos segundos en Balbi e hoxe tocou nos a nós. Penso que merecíamos unha victoria porque vamos traballando moito desde fai moito tempo, e a verdade que espero que ahora se o despegue de Clesa Ferrol. Parecía unha utopía pensar en unha victoria despois de que no primeiro tempo perdía desde 14 puntos. Sí, pero o que pasa é que no baloncesto todo pode se dar. Hoxe mira tamén, o Barcelona foi perdendo co CAI e ao final estuvo a punto de gañar. O que ocurre que, ya te digo, o baloncesto é así, nos pelexamos ao final para que, bueno, intentar gañar o partido, pero que penso que bueno, estou vendo ahora o tiro ese que... Fainos tío comentario. Bueno, a verdade é que intentei, fixe un amago de pase para ver se podía tirar. O que pasa é que unha vez que estaba no aire non encontrei a nadie a quen pasar, entón decidín por tirar arriba e sair ao rebote. A verdade é que cando iba po aire vina adentro xa. A verdade é que, bueno, é unha desas canastas, te digo, que sale de cando en cando. Bueno, esta victoria vai marcar algo no Clesa Ferrol a partir deste momento. Bueno, todo eu penso que cambiará, digamos, a mentalidade do equipo e, digamos, que vamos a afianzarnos un poquinho máis para ter esa seguridade de que podemos estar xogando cos millores. Xa o demostramos varias veces, o que pasa é que estamos facendo unha temporada un pouco irregular. Pero penso que, bueno, a partir de agora será o despegue, non sei. Ahora empeza a segunda volta, quedanos un partido desta primeira, penso que ainda temos moito que decir, non? Gracias, Ricardo Aldrei, o gran triunfador, sí? No, espera, temos aquí un segundiño nada máis, querenlle mandar. Ahora lle poño os meus cascos. Podes falar con el, Sergio. Sí, hola, buenas tardes. Sí? Moitas gracias, Sergio. Eu non sei se é de 2 ou de 3, eu simplemente que sei que bueno, acabamos esta victoria, metín esa canasta que bueno, que non quere decir nada porque todo o equipo pelexou, pero importante esa primeira victoria, foi con Madrid, fora contra outro calquer equipo, non? Importante, xa te digo, é que estamos todos pelexando, vamos traballando moito tempo, e penso que vamos a traballar moito máis tranquilos e con moita máis cabeza. Bueno, eu non fago os partidos, eu intento xogar a miña forma, a miña maneira. O que pasa é que, bueno, cando as cousas non salen é porque non queren. Pero importante que sigo traballando non só eu, sino todo o equipo para poder estar e manternos en esta categoría 1, que penso que é onde ten que estar. Claro, o Clesa, sobre todo porque temos unha plantilla moi xoven e porque penso que aínda pues, quedan moitas cousas por decir. Muchas gracias, Pepe. Vale, gracias. Sergio, amigos invitados en San Marcos, necesitades a Ricardo, están reclamando compañeros dos medios de comunicación, seguro que agradecerían que o deixáramos salir auténtico protagonista do partido de hoxe. Sí. Sí. Vale, gracias. Gracias, Miguel. Suerte.
Queredes algo máis desde o pabillón de Malata ou poñemos aquí punto final esta transmisión? Vos mismos nos daredes as indicacións oportunas.